Racing ten os postos de promoción de ascenso a 2 puntos de distancia. Favoreceron resultados de terceiros que os feroláns acompañaron cunha victoria fronte ao Ourense. Os dous vértices xeográficos da segunda B galega mediron forzas nunha tarde de chuvia espesa na Malata. Partido de clara cor verde. O Racing foi quen moveu o balón e quen creou as mellores ocasións. Na primeira parte o Ourense nin sequera pisou a área local e tralo descanso o ataque dos feroláns aínda se intensificou. Avisou primeiro Gustavo cun pase do reaparecido Corredoira. Despois nunha xogada de Moisés Pereiro foi Manolo quen disparou a porta, pero o balón marchou fora lambendo o poste. Este acoso o porteiro Manu Taranilla acabou por reflectirse no marcador no minuto 4. Tras un saque de córner centrou Gustavo e Jonathan libre de marcaxe rematou de cabeza e meteu o balón ben axustado ao poste. Foi o segundo gol da temporada pro central salmantino. O partido non mudou tralo 1-0, o Racing seguiu dominando e só temeu nos últimos minutos, cunha serie de córners dos que o Ourense non conseguiu sacar proveito. A última ocasión do encontro volveu ser local, un disparo de falta do ferrolán Pablo Rey que pegou no traveseiro.